O Concello do Carballiño impulsa este domingo o Día da Bici en colaboración con Más Deporte la Región, Corpore e Club Ciclista Carballiño sobre Rodas. A actividade gratuita está dirixida á poboación de todas as idades co obxectivo de gozar dunha xornada familiar, deportiva e divertida. Esta edición facemos algún cambio. Vamos a facer como tres carreras diferentes por edades. A primeira para nenos pequenos vai a ser aquí dentro da Veracruz. A segunda, baixamos por aquí hacia o parque, damos unha volta ao parque e ao chegar a Pote poden dar a volta, son sobre 4 kilómetros, para nenos xa medianos ou xente que quera volver tanto antes. E a última, que vamos hasta Mesego e damos a volta, máis ou menos po mesmo recorrido de sempre, o que pasa que este ano quitamos a subida ao Chamoso, que se me queixaba moita xente, e quitámola e intentámola facer ao redor da residencia de tempo libre. E a última, que son 8 quilómetros e medio, na bicicleta, un día de disfrute, vamos facer un montón de regalos. Son 20 años, son muchos años ya organizando este Día de la Bici, saliendo las familias a la calle a disfrutar del deporte, a disfrutar de las calles de Carballiño, y la región pues se suma a este evento pues porque compartimos con el Concello de Carballiño pues esos objetivos de mantener un estilo de vida saludable, de hacer que los niños hagan deporte, mantengan un estilo de vida activo, y eso es muy importante para nosotros, manteniendo a través de ese programa Más Deporte de la Región pues una serie de acciones durante todo el año para dar a conocer deportes minoritarios, para hacer salir a la calle a la gente a que practique deporte y, en este caso, algo que está ligado con el ciclismo, y también queremos un poquito concienciar en la educación vial, ¿no? Todos, la carretera, las vías son de todos y que tenemos que compartir, tenemos que tener una convivencia sana, saludable y respetuosa entre todos, ¿no?